Hoxe arrancou en Vilagarcía o Congreso de Mobilidade Sustentable e Medios de Transporte organizado polo IES Vilalonga e o CIF de Fontecarmoa. O evento, que reúne a empresas e formación profesional da automoción, foi inaugurado esta mañá polo presidente da Xunta. Alfonso Rueda aproveitou para anunciar que Galicia terá o próximo curso a oferta de FP máis alta da súa historia. Que tal, saúdos? Serán 24 as titulacións de alta especialización que se ofertarán en Galicia, 13 delas de nova implantación. De contado ampliamos antes outras novas. O PP de Pontevedra tende a man o goberno do BNG para sacar adiante a modificación de crédito na que están a traballar. Iso si, Rafa Domínguez pon sobre a mesa unha serie de condicións que considera lóxicas e factibles. Asegura que o compromiso político do Executivo con estas demandas sería suficiente para que o PP se abstivera na votación. Axudicadas as obras de pavimentación da rúa Lorenzo Mariño na parroquia ribeirense de Aguiño. A actuación conta cun orzamento de máis de 130.000 euros e un prazo de execución de 2 meses. Trátase dunha das principais arterias de comunicación desta parroquia. Xa está en marcha en Pontevedra o Congreso Fluor, a cita que reúne na súa sexta edición a profesionais do mundo do marketing, a publicidade e a comunicación. Os organizadores destacan que este é o primeiro ano no que cobren todas as prazas para participar na vintena de mesas redondas e relatorios previstos, con 600 persoas inscritas. A agricultura ecolóxica biointensiva ábrese paso como unha nova oportunidade laboral nas Rías Baixas. Trátase dun modelo sostible que busca a autosuficiencia dos cultivos. Estes días e meaño, alumnado do Plan Integrado de Emprego da Mancomunidade do Salnés fórmase nesta materia. Teñen claro que o futuro do campo pasa por volver ás orixes e saber mimar a terra que nos dá de comer. En Noia volverá a ser unha das sedes da Liga Galega de Breakdance. O próximo sábado disputarase a segunda xornada coa participación duns 40 competidores nesta disciplina que este ano debuta como deporte olímpico. Entre os favoritos destacan 2 campións de España nas categorías feminina e masculina que aspiran a participar nos Olímpicos da Xuventude. Son algúns dos asuntos que imos abordar de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Víamolo na nosa portada. Hoxe arrancou en Vilagarcía o Congreso de Mobilidade Sustentable e Medios de Transporte. Está organizado polo IES Vilalonga e o CIF de Fontecarmoa. O evento, que reúne a empresas e formación profesional da automoción, foi inaugurado esta mañá polo presidente da Xunta. Alfonso Rueda aproveitou para anunciar que Galicia terá o próximo curso a oferta de FP máis alta da súa historia. Serán 24 as titulacións de alta especialización que se ofertarán en Galicia, 13 delas de nova implantación. A primeira edición do Congreso de Mobilidade Sustentable e Medios de Transporte FP Galega botou a andar este xoves no auditorio de Vilagarcía. Está organizado polo IES Vilalonga e o CIF de Fontecarmoa. O evento é un punto de encontro entre o estudantado de profesorado de FP e empresas do sector da automoción. Esta mañá era o presidente da Xunta acompañado polo alcalde de Vilagarcía o encargado de inaugurar a cita. Alfonso Rueda aproveitou para lanzar un importante anuncio que afecta á formación profesional. O vindeiro curso Galicia terá a oferta de FP máis alta da súa historia. Imos presentar a oferta de emprego, a nova oferta de emprego público de formación dual que vai ser de formación profesional, que vai ser a máis ambiciosa da nosa historia e insisto, veu crecendo dende o ano 2009, pois a que presentemos a nova para o seguinte curso vai ser a que máis prazas teña de todas as que se fixeron, simplemente porque estamos vendo que a xente responde e que eso é beneficioso para todos. Este incremento basease no reforzo dos títulos de alta especialización que permiten ao alumnado combinar cursos ou materias de ciclos ou graus distintos para conseguir perfis concretos ou moi especializados. Ademais, imos intentar asustala cada vez máis o que se pretende, que a xente se forme para postos de traballo que se demandan. Tanto non tería ningún sentido estar facendo unha formación para postos non demandados e, ao mesmo tempo, desatender aqueles donde realmente
as empresas, os autónomos que contratan xente están dicindo necesitamos xente formada e a necesitamos apta. Deste xeito, o próximo curso serán 24 as titulacións de alta especialización que se ofertarán en Galicia, 13 delas de nova implantación. Vai haber 24 títulos nesta nova oferta, títulos de alta especialización, que son 13 máis dos que hai agora e que responden exactamente a iso, ás demandas directas que estamos tendo de personal moi cualificado, moi especialmente cualificado e que, por lo tanto, que vai ter e ter un futuro laboral e unha inserción laboral de altísima calidade, con ademais titulacións, por así decirlo, made in Galicia, que só se van dar aquí porque son as necesidades que se están producindo en empresas e en postos de traballo aquí en Galicia. Declaracións de Rueda na que foi a primeira xornada deste Congreso de Mobilidade Sustentable e Medios de Transporte. O evento continuará ao longo deste venres con novas conferencias e tamén diferentes actos paralelos na zona exterior do recinto. Pois seguimos en Vilagarcía e falando de medidas sostibles, porque xa están dispoñibles na Praza de Abastos os primeiros cargadores de coches eléctricos. Serán de balde durante os primeiros meses e as persoas que os queiran usar só terán que seguir as instruccións do propio poste e descargar unha aplicación. Ademais dos instalados no mercado, tamén haberá puntos de recarga na Praza de Abastos de Vilaxoán, en Fexega e tamén en Carril. No caso dos da Praza de Abastos de Vilagarcía, os propios postes vanse recargar con enerxía renovable procedente das propias placas solares instaladas na cuberta do mercado. Un dos vehículos habituais que farán aí a súa carga será a furgoneta de reparto que adquiriu o Concello pro mercado. O alcalde da cidade salientaba esta mañá este conxunto de medidas para incentivar as compras no mercado, pero en especial poñía o foco en que con este tipo de accións estáse contribuindo tamén dende Vilagarcía a combatir o cambio climático. Vilagarcía tiña unha eiva que hoxe estes días estamos correxindo, que a posibilidade de ter cargadores públicos para recargar eses coches eléctricos. Vai haber 2 cargadores aquí na Praza de Abastos e outros 2 na Praza de Vilaxoán. Estos se van a completar con máis cargadores en Fexega e máis cargadores en Carril. Se vai a mercar un coche eléctrico para axudar a ese reparto con un coche eléctrico para pequenas dimensións, para que poida entregar ao domicilio e tratar de botar unha man a esa modernización que lle estamos pedindo e falando tan necesaria a nosa Praza de Abastos. E seguimos falando de coches porque Ribeira volverá a coller a feira do automóvil híbrido e eléctrico. Será entre o 14 e o 16 de xuño na Praza de España. Nesta quinta edición incorpóranse importantes novidades. O Salón do Automóvil Eléctrico e Híbrido abrirá as súas portas o 14 de xuño na Praza de España de Ribeira. Durante 3 xornadas, en horario ininterrompido de 11 da mañá ás 8 da tarde, os visitantes poderán coñecer as últimas novidades no sector. A presencia de coche híbrido e eléctrico vai a ser un parque mayoritario nos próximos anos, co cal pensamos que é unha boa oportunidade para conocer as distintas opcións que ofrecen as marcas, poder palpalas e poder ver a situación do mercado, das novedades. Sempre contamos con presentacións de alguna novedade exclusiva. Nesta cuarta edición participarán 14 marcas, as que Lexus se incorpora por primeira vez. Entre as novidades destacan tamén os sorteos, tanto dunha fin de semana cun coche eléctrico como dun vale de 600 euros para gastar nos concesionarios participantes. Todas as compras realizadas tanto no comercio local, hostelería e restauración terán a oportunidade de participar no sorteo destes premios, non? O funcionamento é moi fácil, é levar a un ticket, unha justificación dun ticket dunha compra, tanto nun comercio como nunha hostelería e restauración, e sellalo no que é a feria os días viernes, sábado ou domingo. Con eso, pois, participarán no sorteo, como digo, dos 600 euros, non? Por outra parte, quixemos dar un paso máis, en este caso agradecer ás firmas participantes que van tamén a sortear un fin de semana con un coche eléctrico. Dende o Concello quixeron agradecer a aposta da Asociación de Empresarios por dar a coñecer os vehículos eléctricos, fomentando así unha alternativa de mobilidade verde. Estamos falando de que os vehículos eléctricos e híbridos cada vez van a ir gañando máis relevancia nas nosas estradas e cada vehículo eléctrico e híbrido que estamos poñendo nas estradas estamos reducindo a pegada de carbono, reducindo as emisións de CO2 e, por tanto, estamos camiñando cara a outro tipo de mobilidade, unha mobilidade máis verde, eléctrica. Ademais da Administración local, tamén colaboran na organización da feira a Deputación da Coruña e a Xunta de Galicia.
Acordo entre a Consellería de Sanidade e os colexios oficiais de médicos de Galicia sobre o funcionamento do sistema XIDE que organiza a demanda en atención primaria. A partir de agora continuará a aplicarse nos Sergas e será o xefe do Servizo de Atención Primaria que determine o seu grau de usabilidade, adaptabilidade e seguimento nos centros de saúde. Tamén será responsable do fluxo asistencial que se xere. Y bajo la competencia del jefe de servicio será el que determine él su utilidad, su aplicación y su seguimiento. Aparte, hemos integrado en la Comisión de Seguimiento y Mejora Continua y Evaluación de Resultados con el SIDE también a representantes de los colegios de médicos. Y por supuesto, seguir avanzando en intentar mejorar esta herramienta, que el objetivo que tiene es mejorar la asistencia y el uso, ¿no?, de la demanda en los centros de atención primaria, que son unos centros que tienen una gran sobredemanda y creemos que es una manera de agilizar este tipo de gestión. Pero digo, quedará exclusivamente bajo la competencia de los jefes de servicios. Falando de sanidade, a Xunta estuda a posibilidade de que médicos con segunda residencia no Barbanza poidan traballar nos centros de saúde da zona durante o verán. Así o plantexou o conselleiro de Sanidade nunha intervención parlamentaria en resposta a unha pregunta formulada polo BNG en relación á falta de facultativos en Ribeira. Antonio Gómez Caamaño apuntou a posibilidade de que médicos externos acudan puntualmente a realizar xornadas de consultas. Remarcou ademais que na actualidade a atención urxente de todos os pacientes que acoden ao centro de saúde está garantida. No que respecta a consultas programadas, o responsable autonómico indicou que o seu departamento segue a traballar para paliar o déficit de persoal facultativo con medidas como o concurso para as prazas de difícil cobertura, a creación dunha nova praza de médico de familia en horario de mañá ou o aumento de persoal nas quendas de tarde no PAC. Imos agora ata Pontevedra. Ali o PP tende a man o goberno do BNG para sacar adiante a modificación de crédito na que están a traballar. Iso si, Rafa Domínguez pon sobre a mesa unha serie de condicións que considera lóxicas e factibles. Fala de actuacións en barrios, no rural e en instalacións deportivas. Asegura que o compromiso político do Executivo con estas demandas sería suficiente para que o PP se abstivera na votación sobre esta modificación no Pleno, desbloqueando así a súa aprobación. O Partido Popular está disposto a absterse na votación na que o Pleno de Pontevedra se pronuncie sobre a modificación de crédito na que traballa o goberno local. Un posicionamento que cos votos a favor do BNG sería suficiente para sacala adiante. Sí que debemos ponerlo en valor y eso es positivo. Que el señor Lores, después de 25 años, nos invita al Partido Popular a negociar, creo que es positivo. Tampoco vamos a ser ilusos. Sabemos que esta invitación a la negociación es debida a una extrema necesidad y una extrema debilidad que tiene el señor Lores de poder aprobar las cuentas. Y con su mala relación que tiene con el Partido Socialista, ha invitado al Partido Popular. Esta aprobación permitiría incorporar 9,5 millóns de euros de remanentes ao orzamento pro 2024. Esta mañá o PP deu a coñecer as condicións que pon para a súa abstención. Pedimos un compromiso político, es decir, si el señor Lores sale mañana y nos dice que va a ejecutar todo lo que hemos pedido, no necesitamos verlo en esa modificación de crédito. Sería simplemente un acuerdo. Domínguez plantexa 6 intervencións: a humanización integral da seca, o acondicionamento e reparación dos parques da Praza de Europa e dos xulgados da Parda, a mellora das gradas do campo de fútbol de Monteporreiro e o asfaltado completo da Rúa Ribeira dos Gafos. Tamén o incremento da partida destinada ao plan de desbroce das parroquias. ¿Pedimos mucho? Sí. ¿Lo que pedimos es ambicioso? Sí. ¿Lo que pedimos es factible? Sí. Creo, por lo menos, y ayer me fui con una buena sensación de la reunión que tuve, que creo que es todo factible y creo que es todo posible. A pesares desta predisposición a negociar, Domínguez asegura que a necesidade de recorrer a unha modificación de créditos poucos meses de aprobar o orzamento demostra que se trataba dunhas contas malas, dixo para Pontevedra. En Cambados, o concelleiro de Obras renuncia de forma temporal ao seu soldo. José Ramón Abal, de Cambados Pode, acaba de aprobar unha oposición. Agora ten que incorporarse ao seu destino como funcionario en prácticas, polo menos durante un mes, o que fai incompatible iso co que cobra de dedicación exclusiva de 40.000 euros brutos ao ano. Segundo indica o edil, trataríase dunha medida temporal e que unha vez remate as súas prácticas ten previsto reincorporarse á actividade municipal nas condicións anteriores. Entre tanto, José Ramón Abal trasladou xa ao resto do equipo de goberno a súa intención de seguir encargándose das súas áreas no seu tempo libre.
Máis cousas, adxudicadas as obras de pavimentación da rúa Lorenzo Mariño na parroquia ribeirense de Aguiño. A actuación conta cun orzamento de máis de 130.000 euros e un prazo de execución de 2 meses. Trátase dunha das principais arterias de comunicación da parroquia de Aguiño, que concentra ademais un elevado volume de tráfico, ao ser a principal vía de entrada ao porto. Dende hai tempo presenta un pavimento moi deteriorado, polo que o Executivo local creou oportuno actuar nela. A actuación prevista, que xa foi adxudicada, conta cun orzamento de máis de 130.000 euros. Acabamos de adxudicar unha obra importante para a parroquia de Aguiño, que é a pavimentación de toda a rúa Francisco Lorenzo Mariño de Aguiño. Unha das vías principais que ten esa parroquia é que levaba moitos anos deteriorada no seu firme e, por tanto, dentro do Concello de Ribeira estamos contentos de poder anunciar esa obra que ten un valor de máis de 130.000 euros e que se executará ao longo dos 2 vindeiros meses. Ademais das obras de mellora do firme, a actuación levará aparellada tamén a incorporación de 8 pasos de peóns elevados, co obxectivo de fortalecer a seguridade viaria na rúa e reducir así a contaminación e o ruído. Para nós é importante garantir a seguridade viaria e, por tanto, tamén vamos a facer varios pasos de peóns elevados que van a mellorar a seguranza viaria, evitando as mortes e os atropelos, e tamén van garantir a accesibilidade universal en toda a rúa Francisco Lorenzo Mariño, que quero lembrar que ata o día de hoxe seguía sendo unha rúa pois con unha accesibilidade moi deficiente. Había unhas beiras rúas a diferente nivel da estrada e, por tanto, é importante garantir que calquera persoa que vaya en cadeira de rodas, un carro de crianzas, poida atravesar de maneira segura. Xa está en marcha en Pontevedra o Congreso Fluor, a cita que reúne a profesionais do mundo do marketing, a publicidade e a comunicación. Ampliamos despois da publicidade. Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. Xa está en marcha en Pontevedra o Congreso Fluor, a cita que reúne nesta sexta edición a profesionais do mundo do marketing, a publicidade e a comunicación. Os organizadores destacan que este é o primeiro ano no que cobren todas as prazas para participar na ventena de mesas redondas e relatorios previstos, con 600 persoas inscritas. 600 profesionais do mundo do marketing, a publicidade e a comunicación encheron hoxe o auditorio da Fundación en Pontevedra. Esta mañá comezou a sexta edición do Congreso Fluor, con todas as prazas cubertas. Es un congreso donde intentamos remarcar la creatividad, remarcar el talento, remarcar las voces más importantes del marketing y de la comunicación en España. Entonces, en esta edición pues tenemos personas tan influyentes como Luis Bassat, como Andy Stallman, que son los principales actores de branding en el mundo. Vamos a tener a Tony Segarra, que es uno de los principales publicistas del siglo XX en España. Entonces, es un evento donde es una fiesta del sector del marketing. A ocasión paga a pena. A conferencia inaugural correu a cargo do considerado o mellor publicista do século XX, Luis Bassat. A súa foi unha das actividades dunha programación con máis de 15 relatores de empresas importantes a nivel internacional. Tenemos jornadas por la mañana con ponencias, conferencias, y mañana, día viernes, pues tenemos talleres más especializados. Tenemos una jornada de speed dating con alumnos de la Facultad de Comunicación de la Universidad de Vigo. Y finalizaremos con un espacio de ponencias de e-commerce y también con un espacio de creatividad, de ponencias relacionadas con la temática de fútbol. Vamos a presentar una nueva red social que se llama Fibers en este evento. O Concello de Pontevedra e a Xunta de Galicia son os principais patrocinadores desta importante cita. Os seus representantes destacaron o impacto que Fluor ten no territorio como un espello para as empresas galegas. Converte a Pontevedra nun referente do marketing digital en toda España. Aquí vai ser un espacio de networking, un espacio de presentación de novas solucións, o decía precisamente o organizador, e eu creo que dende a perspectiva de que Galicia é unha terra de emprendemento, todo aquilo que se faga ligado ao emprendemento pois é moi de agradecer e dende logo moi a reforzar por parte de todos os que temos responsabilidades neste eido. Se consolida o Congreso Fluor en Pontevedra, sexta edición, co cual fai de Pontevedra un referente na creatividade, no marketing digital e na innovación, non? Eso nos enche de orgullo, somos referente en moitas cousas, pero tamén nestas cuestións, non?
Pontevedra está de moda. A programación continuará mañá. Haberá varios obradoiros e tamén os relatorios de Roberto Fraga, CEO en Pilgrim, ou Jorge Álvaro, Digital Strategic Manager en Adidas. Bueno, Pontevedra tamén é dende hoxe escenario do Congreso Nacional de Pacientes Crónicos organizado por Semergen, unha edición a 10ª na que se pon en primeira plana a relación entre o médico de primaria e o doente, sobre todo nos casos dos enfermos crónicos. O programa inclúe debates de actualización sobre diferentes patoloxías, diálogos con pacientes, obradoiros, exposicións de experiencias de pacientes, circuitos de saúde e ferramentas de innovación tecnolóxica. Nosotros necesitamos que el paciente se empodere, que es esa palabra ahora tan famosa, conozca de su enfermedad, nos conozca a nosotros, trabaje por empezar a hacer nuevas modificaciones que puede haber en su tratamiento, participe y tome conciencia de ello. Y nosotros tenemos que estar protegiéndolos en ese aspecto y dándole, si cabe, formación, pero cuando menos apoyo. Y este es el objetivo de este congreso. Este gran movimiento de pacientes que hemos creado en España, precisamente para establecer un diálogo con la administración, un diálogo fluido que nos permita intervenir en cómo podemos adaptar el sistema, sobre todo a las enfermedades crónicas, que es nuestro gran reto. Representamos el abanico de enfermedades crónicas que tenemos más del 50% de la población adulta en España, más de 21 millones de personas, y que tenemos que adaptar el Sistema Nacional de Salud a atender a la cronicidad, que somos consumidores del 80% de los recursos. Y esto quiere decir que tenemos que lograr formar mejor a la ciudadanía para usar el Sistema Nacional de Salud de forma eficaz y eficiente, pero también que los pacientes podamos tener voz, podamos tener voto en la toma de decisiones. A agricultura ecolóxica biointensiva ábrese paso como unha nova oportunidade laboral nas Rías Baixas. Trátase dun modelo sostible que busca a autosuficiencia dos cultivos. Estes días e meaño, alumnado do Plan Integrado de Emprego da Mancomunidade do Salnés formase nesta materia. Teñen claro que o futuro do campo pasa por volver ás orixes e saber mimar a terra que nos dá de comer. Este grupo de mozos e mozas ten claro que o futuro pasa por volver ás nosas orixes. Eles compoñen o equipo que estes días está formando semeaño en agricultura ecolóxica biointensiva, un modelo que aposta pola sostibilidade e o aproveitamento da terra. É unha forma de agricultura que busca un pouco a autosuficiencia a pequena escala. Entonces, durante o curso explicámoslle como preparar ben o terreo, como producir o seu propio compost, como producir os seus propios plantóns, de feito temos semilleiros por aí que fixeron eles, como facer asocios e rotacións de cultivos. O alumnado forma parte do Programa Integrado de Emprego da Mancomunidade do Salnés. Durante estes días formanse nun tema que non lle resulta alleo e o que sempre fixeron nas súas casas as xeracións anteriores. Na miña casa, desde ben pequeno, veía que cultivaban e comíamos moita fruta da casa, pero eu veía que traballábase moito. Ao final, con este método, polo que vin, a maior parte do traballo que fai a xente é como perder tempo. Ao final, hai que optimizar todo. Somos fillos de cultivadores e a min o que me gusta nesta fase que fan aquí o profesor é unha maneira de salvar as terras, que estamos con moitos produtos, botándolle moita química ao que é o terreno. A través deste curso, o alumnado aprende a levar a cabo un coidado integral da horta, completando o ciclo productivo dun xeito respectuoso, unha nova visión do agro que abre tamén moitas portas laborais. As saídas que nos identificamos é sobre todo de cara a asesorar e axudar a montar hortas deste tipo de pequena escala para restauración, hoteles, persoas, axudarlle a persoas a que entendan como producir os seus propios alimentos. En principio está pensado sobre todo pequena escala e autoconsumo. E a topen ou non traballo disto, o alumnado explícanos que xa de entrada é unha formación que poden aplicar á súa propia vida. Faría eu, para min, para ter o que é e saber o que comes. Aparte, económicamente, eso como se está poñendo, vamos ter que chegar ao tempo de antes e ter que cultivar. E podes ayudar ao veciño se necesita, podes ayudar a algún amigo, venche alguén a comer a casa e... Non sei, é como unha relación que hoxe en día non hai. En total son 6 os alumnos que participan nesta acción formativa que ten unha duración de 30 horas. A iniciativa que están tomando aquí é cultivar ou recuperar cultivos tradicionales
e sin emplear produtos químicos. Cal é a finalidade? A finalidade é utilizar a pequena escala, sobre todo para autoconsumo ou ben para a hostelería ou para hoteles. É unha tendencia que hoxe en día é a alimentación sana, desarrollada con cultivos sostibles, sin químicas. Ademais deste curso que se está a celebrar en Meaño, nestes momentos a Mancomunidade tamén está impartindo outro de contabilidade financeira. No mes de xuño será a quenda do de elaboración de viños, digitalización documental e fotografía e prevención de riscos laborais. O doutor Ignacio Melero recolleu o Premio de Investigación Oncolóxica Ramiro Carregal polo seu traballo no campo da inmunoterapia. Tamén resultou galardoado na categoría de talentos emerxentes o xefe do Grupo de Investigación Oncolóxica Ciberong, Archai Carracedo. O Hostal dos Reis Católicos en Santiago acolleu a pasada tarde a entrega do Premio de Investigación Oncolóxica Ramiro Carregal. Nesta 12ª edición o galardoado foi o doutor Ignacio Melero pola súa investigación en inmunoterapia, mentres que Arcaiz Carracedo fixose coa distinción de talentos emerxentes. O acto contou coa presenza do presidente da Xunta, quen agradeceu o firme compromiso de Ramiro Carregal a través do seu labor de mecenazgo nesta e noutras iniciativas que redundan en beneficio de toda a sociedade. Alfonso Rueda destacou ademais os numerosos avances no ámbito da prevención e os tratamentos oncolóxicos, sendo Galicia pioneira na aplicación de algunhas terapias personalizadas contra o cancro. Vamos a tener el orgullo, ya hemos empezado la construcción de ser en Galicia la primera comunidad autónoma donde va a funcionar un centro de protonterapia. Gracias, hay que decirlo, yo no me canso de repetirlo, a la Fundación Amancio Ortega, que tanto tiene que ver en la colaboración con las administraciones para luchar contra tantas cosas, empezando por la lucha contra el cáncer. Los medicamentos CAR-T ya se están empezando a fabricar aquí en Galicia, eso es otro orgullo enorme. El otro día, cuando incorporábamos nuevas terapias relacionadas con estos medicamentos, hablábamos de su coste y había gente que todavía le chocaba, que costes tan enormes para esa medicina personalizada, dedicada a muy pocas personas o muchas. Yo creo que salvar una sola vida compensaría muchas cosas, pero estos costes, y entiéndase, hablar de dinero y de vidas, simplemente para que la gente entienda el enorme esfuerzo que hace la sanidad pública, que es exactamente lo que hay que hacer, cumplir con nuestra obligación, para cada vez dar más esperanza. Y por ese camino hay que seguir. Y probablemente cuanto más se investigue, más se harán asequibles esos tratamientos y más vidas se podrán salvar. O encargado de entregar os premios foi o propio Ramiro Carregal, quen agradeceu o labor dos profesionais na loita contra o cancro e manifestou a súa intención de seguir a fomentar a investigación nesta e noutras ramas sanitarias. E a Casa da Cultura da Pobra acollía este mediodía o acto de entrega do Premio de Literatura Infantil Carlos Mosteiro, escritor José Luis Baños. A súa obra Fora de xogo foi elixida entre as preto de 30 que se presentaron ao certame, que está organizado polo Concello e a Asociación Barbantia. Este é o momento no que o alcalde José Carlos Vidal entregaba a José Luis Baños o cheque de 3.000 euros, que o fai merecedor do Premio de Literatura Infantil Carlos Mosteiro, na súa 6ª edición. A súa obra Fora de xogo resultou finalmente a gañadora entre as preto de 30 presentadas ao certame. Eu quero felicitar personalmente ao escritor por o relato que fixo neste libro, porque se trata de unha obra que quizá vai máis alá de inculcar o hábito lector ou de inculcar pois un pouco a literatura galega na nosa lingua, non? Vai máis alá porque, ten un trasfondo máis importante. Felicitar a José Luis por esta magnífica historia que a todos os que estábamos no xurado cando se valoraron todas as obras presentadas nos encantou desde o comezo, e a todos vos recomendarvos a lectura e pensar que cousas tan simples que dades por feito, que tedes todos os días sin ningún problema, pois hai moitos nenas e nenos noutros lugares do mundo que non teñen acceso a moitísimas cousas. É algo tan simple, tan tonto como vos pode parecer xogar ao fútbol nun patio ou nun descampado. Hai moitas nenas no mundo que teñen prohibido, que teñen que facer as agachadas. Na súa intervención, José Luis Baños agradeceu o premio. Segundo el, a súa elección por parte do xurado colleuno por sorpresa, ao tratarse dun autor máis habitual cultivando outros xéneros narrativos, como é o caso do teatro. É un libro moi entretido, a pesar de todas as cosas serias que dixemos, é un libro moi entretido. Tanto a xente que gusta o fútbol
como quien non lle gusta o fútbol, de acordo? Nada, animarvos ler abre portas inimaginables e necesitamos que leades porque necesitamos un mundo mellor. O acto de hoxe servía tamén de presentación da obra, que foi publicada na colección Árbore da editorial Galaxia. Entre o público asistente o alumnado de sexto curso de primaria do Colexio Salustiano Reieiras, que foi agasallado cun exemplar do libro premiado. E máis cultura, co inicio do mes de xuño, Ribeira converterase nun fervedoiro cultural. Máis dun cento de actividades compoñen o programa do Xuño da Cultura e das Artes presentado esta mañá. Nel participan activamente o tecido asociativo do municipio. O programa do Xuño da Cultura e das Artes ven a sumar o esforzo de entidades e asociacións a nivel local, así como tamén distintas áreas municipais. Segundo a edil de Cultura Antía Alberte, este é o principal obxectivo deste programa, tratando de poñer en valor o traballo cultural do tecido social do municipio e mostrar a cultura na rúa a través de diversas actividades en todas as disciplinas artísticas. Segundo sinalou a propia edil, estarán cubertos prácticamente todos os días do mes, con algunha actividade, programándose máis de 100. Os obxectivos fundamentais deste xuño son a posta en valor da cultura e do tecido social no municipio, tamén mostrar a cultura na rúa a través de diferentes actividades culturais e realizar polo menos un acto cada día do mes de xuño. Dende esta semana xa en Ribeira imos a vivir 30 días de grande intensidade nos que a música, o teatro, a literatura, o baile, a festa ou a exaltación das nosas raíces van estar a pé de rúa para que todos e todas nós poidamos disfrutar. A modo de clausura do programa celebrarase un acto institucional o domingo 30 de xuño, ás 8:30 da tarde, no novo auditorio municipal. O acto institucional de clausura de todo este xuño vai a ser o domingo 30 de xuño ás 8:30 no novo auditorio xa, e vai a estar a cargo das actuacións da Coral Polifónica Municipal, da Escola de Ballet, que tamén vai facer unha pequena exhibición, e do Grupo Municipal de Teatro, que sabedes que o teatro infantil foi presentado xa estes días, que van a comezar tamén neste xuño, con toda a exhibición, a presentación das diferentes probas que estiveron preparando durante todo o ano, non? Para a difusión deste programa editáronse folletos de man nos que se presentan todos os actos organizados por día, para que quen o desexe teña un calendario completo de actividades. Ademais, toda a información e a programación estará colgada na páxina web municipal www.ribeira.gal e colgarase tamén nas redes sociais do concello. E Noia volverá a ser unha das sedes da Liga Galega de Breakdance. O próximo sábado disputarase a segunda xornada coa participación duns 40 competidores nesta disciplina, que este ano se estrea como deporte olímpico. A Asociación Bella Escola leva 2 décadas promovendo a práctica do breakdance en Noia. Non é de extrañar entón que por cuarto ano consecutivo a localidade acolla unha das xornadas da Liga Galega desta disciplina. Será o sábado na Sociedade Liceo e contará cuns 40 competidores en 3 categorías. A Liga de Breakdance que se vai a celebrar este fin de semana na Sociedade Liceo de Noia vai organizada polos nosos compañeiros de Bella Escola. É a cuarta temporada desde o seu recoñecemento como deporte olímpico, algo que nos enorgullece que a nosa Bella Escola, a cabeza de Pablo, pois loitara por conseguir que este deporte sexa xa olímpico e que sexa pois Noia como cuna tamén do crecemento do breakdance. Encantados de acoller esta segunda xornada da Liga, que constará de 9 xornadas repartidas por toda Galicia. Entre os favoritos destacan 2 campións de España nas categorías feminina e masculina que aspiran a participar nos Xogos Olímpicos da Xuventude. Aquí na Liga temos 3 categorías, iniciación, intermedio e avanzado. E, van a vir a competir 2 campeóns de España, unha campeona e un campeón de España galegos que se forjaron tamén nesta liga e que conseguiron méritos con esas rodaxes que lle estamos dando durante estes 4 anos e que posiblemente poidan ter oportunidade en Dakar 2026, que serán os Xogos Olímpicos da Xuventude. Ribeira acollerá o primeiro campeonato galego infantil de Kempo. Será o sábado no Polideportivo de Palmeira e contará con 150 deportistas. Os combates darán comezo ás 10 da mañá nas modalidades de semikempo e sumisión.
Preto de 150 deportistas participarán no Campeonato Galego Infantil de Kempo que se desenvolverá este sábado en Palmeira. O Campeonato Galego Infantil de Kempo, que se vai a levar a cabo en Palmeira no Polideportivo o próximo sábado 1 de xuño a partir das 10 da mañán. Imos a contar con varias categorías, benxamín, alevín, infantil e xuvenil, masculino, as dúas categorías masculino e femenino, e depois tamén o Paraquempo. Disputaránse combates en 28 categorías nas modalidades de semiquempo e submisión. Mais ou menos somos uns 150 deportistas, son 28 categorías na modalidade de combate semiquempo ao punto e 28 categorías no combate de suelo que se chama submisión. Está previsto que os combates comecen ao redor das 10 da mañá e concluirán cara ás 2 da tarde, cando terá lugar a entrega de premios. Pois así rematamos máis en canalriasbaixas.com, tamén nas nosas redes sociais. De contado, nova edición do programa Orixe e Calidade. Como sempre, graciñas por estaren aí.